municipal. Nos xenera dúbidas a parte relativa a deixar en suspenso determinadas obras. Considero que son cousas diferentes. Por unha parte, a gestión é algo, a ver se me explico, etéreo, no sentido de que a gestión pode ser tanto se é pública como privada. Nós defendemos que sexa pública esa gestión. As inversións que se fagan nunha inversión nun edificio público van a ser sempre públicas, con independencia de que o goberno socialista se deixe a Bartola e non cumpla co seu compromiso electoral de remunicipalización. Por iso, cremos, nos genera dúbidas. Durante moito tempo, pois, por unhas cuestións ou outras, a instalación non recibeu as inversións necesarias para ese mantenimento e esas melloras e, polo tanto, cremos que non podemos dilatar máis ese tipo de inversións, porque son cuestións totalmente alleas en canto á gestión municipal como á instalación e, dende logo, nos genera dudas a hora de deixar unhas obras que se están realizando e que é importante non paralizalas. Polo tanto, o noso apoio total e absoluto, e repito, a remunicipalización do servicio, e que estaremos moi pendientes que o grupo do Goberno, o Partido Socialista, cumpla co seu propio compromiso electoral, que é remunicipalizar a piscina municipal. É algo co que nos comprometemos moitos grupos da Corporación Municipal neste sentido e que, por parte do noso grupo, estaremos pendientes de que así sexa. Moitas grazas, señora Dores. Señora Alcalde. Ben, eu quero deixar claro que aquí falase das melloras de instalacións públicas, é algo co que o BNG está completamente de acordo. As melloras sí, pero unha cousa é unha mellora e outra cousa unha ampliación neste momento. Quero dicir que é sabido, é vos populi da deficiente xestión por parte da empresa deste complexo deportivo e que tan así a primeira de cambio se vai a facer unha ampliación sin que esa reforma servise para poñer en entredito ou para exixirlle á empresa que mellorase o funcionamento. Podía xogarse con esa inversión como unha negociación, é algo que non se fixo. Resulta curioso, ademais, que haxa 80.000 euros cando está o Concello tan en precario que acaba de dicir o teniente alcalde que non hai cartos para nada e que nos poñamos a ampliar un gimnasio cando acaba de nombrar, ben precisamente, o señor Ruiz unha serie de deficiencias que sí que necesitan mellorar nesa instalación, como do aire acondicionado, a coberta. Acaba de facer un relato de moitas deficiencias que creo que son prioridade arranxar antes que unha ampliación. Melloras, sí, arranxos, non ampliación. Entón, como non sabemos cal é o criterio, porque son, recordo, que 80.000 euros están pola mellora das infraestructuras públicas. Claro que non, evidentemente, tamén está o BNG, pero unha infraestructura pública recordo que tamén é, por exemplo, o aparcadoiro da Negral, que con os mesmos cartos, con 80.000 euros, podía estar en funcionamento e siga aí pechado o calecanto, e tamén é para dar un servicio a todos os veciños e veciñas deste concello. Nada máis. Moitas gracias. Señor Ruiz. Bueno, non entendo moi ben a explicación que se acaba de dar agora neste segundo turno. Non sei se non se coñece, se debería de coñecer, que esta inversión de 80.000 euros na ampliación do gimnasio, do complexo da Cachada, non é labor deste goberno. Non é que teña que quitarlle ou botarlle flores ao equipo anterior, pero é a xestión deles. Eles traballaron na consecución desta inversión e nós o que facemos simplemente é darlle curso ao que xa estaba previsto facer. Por qué? Porque é unha ampliación que entendemos beneficia a instalación, propiedade dos veciños, e é unha ampliación que beneficia o uso que se lle vai a dar a ese complexo deportivo. Non sei se o que se está aquí agora a pretender é que botemos para atrás unha inversión de 80.000 euros que venden da Xunta de Galicia xa comprometida para levar a cabo esa obra, o cual me parece, bueno, en fin, non vou entrar a matizar máis cousas. Repito, desde o labor de goberno estamos en mellorar, sí ou sí, todas as instalacións públicas, como non podía ser de outra maneira, dependentes deste goberno, dependentes deste Concello. Si mañán
a Xunta nos dá unha ampliación da piscina, vou non poñer xa así exagerado, vamos a dicir que sí, sin ninguna dúbida. Muchas gracias, señor Ruiz. Señor Bestia. Gracias, señor presidente. Vamos a empezar, como sempre. Hai que empezar desde o principio. O principio do ano 2002, non? É unha obra que, evidentemente, non iniciou ningún grupo, bueno, sí, a idea dun grupo de goberno local, aquel ano do Partido Popular, que se inaugurou no 2002, donde o constructor é Nexo, actualmente Acciona, e a Secretaría Xeral para o Deporte financia esa inversión donde existía un genio magnífico, un gran arquitecto, que diseñou esta magnífica obra, entendedme todo, este desastre de obra, tanto en concepto como constructivamente, como nos materiales usados. Unha defensa. Pero, claro, non se podía tocar en 10 anos. Era un proxecto con premio e singular. Mirade o que é isto da administración que padecemos os políticos. Moi ben, estas obras son necesarias. Vistas estas deficiencias, non vamos a entrar en temas concretos. O xinasio é unha demanda dos usuarios. Unha, por a habitabilidade, que non existe. Segundo, por a higiene. Terceiro, porque entraba agua nese xinasio diminuto, non se cumplían os parámetros para poder facer a actividade e, por lo tanto, sanitariamente e higiénicamente non se cumplía en moitos aspectos. Non era culpa de ningún alcalde. É pedida por os veciños e o dos tellados é evidente que teñen moitas deficiencias en que foron arranxados no seu momento. Ora, que hai, para o BNG tamén hai. Porque nunca executou entre deses 10 anos a garantía decenal que podía ser executable. Cando entraba agua, pero así, pero a chorro, de 10 centímetros de diámetro o chorro, onde a pista estaba toda levantada. Houve que reparar as deficiencias, como decía Luís, na parte sureste desas láminas metálicas. Todos os techos destruídos. Eso nos, como os quen, de facer un informe, creo que se acercaba a cerca de 15 ou 20 folios, un informe magnífico que redactou Emilio Piña, un informe demoledor, no cual fixemos temblar tanto a Secretaría Xeral, en aquel momento tamén estaba a Lete, me parece, e Acciona, reacciona, evidentemente legalmente, non? E se invirten aí 100.000 euros. En tema de se fixo o que é o tellado do cubo da piscina totalmente todo panelado, non se entrou na estrutura, e a estrutura foi mal calculada tamén porque era sensible á evaporación do cloro, que é totalmente corrosiva, non? E se fixeron todos esses arranxos. Ao final, entre unhas outras, bueno, fixemos accesibles os baños, fixemos os pasillos tamén cos falsos techos, os pasillos dos vestuarios, os pasillos principales, se remendou. Había condensación, se compraron deshumidificadores. Antes, por aqueles tubos que ahora están en negro, caían as gotas no parqué, se pintou todo o parqué, se desinsectou, se desinfectou e se dou unha capa nova. Ao final, foron 300.000 euros. Tamén fomos quen, decía Luís que non había cartos. Hai cartos. O que non hai é capacidade a dedicar nun solo presuposto, nin en 2, nin en 3, facer unha piscina nova, porque ao final é o que estamos facendo. Porque valía a pena facer unha piscina nova, pero o problema que ten o Concello de Boiro é a disposición de terrenos de tales dimensións como para facer esa inversión, unha nova piscina. Os proxectos que deixamos en marcha, tuvemos mala suerte co vosso presidente da Diputación, porque é un proxecto de xaneiro que foi entregado ali en man por min, se estudiou, bueno, teño aquí o currículum, se mirou en febreiro, nos mandaron de volta, en abril, en maio, xuño, en xullo, en novembro, maio, viñeron as eleccións, e, bueno, podemos presentar nós, me alegra que o firme.
Me alegra que o firme moito porque fai falta. Os pais somos nós, a partir do nacimento da nosa, inaugurará vostede. O tema do ximnasio era corresponder a unha demanda social. Evidentemente, xurdeu a oportunidade, como sempre, hai que buscalas. Na Secretaría Xeral do Deporte había a disposición 60.000 euros para subvencionar. Sabíamos que nos iba máis de 60.000 euros e fixemos un proxecto de 81.000, non chega a 81.100 euros. Creo que vale a pena levar 60.000 euros de 80 para cumprir cunha demanda. Porque, ademais, había xente vosa do seu partido que, bueno, estaba en campaña. Así non lo demandou. Pero vamos a ver. Aquí hai unha cousa moi importante, que o decía Dores e o decimos todos. Unha cousa é a propiedade do inmueble e outra é o servicio que se presta. Ben, dixo Luís, que nós, ante a dificultade que hai no mercado, hoxe o mercado das piscinas, non das piscinas, porque as piscinas xa non son rendibles desde o punto de vista económico, pode ser desde o punto de vista terapéutico ou social ou deportivo, senón que o rendible son as actividades, ollo, ca municipalización, porque aí poden pasar cousas, non? Elaboramos un preinforme. Por qué? Nós, cando licitamos, vivimos eses 600 días de piscina cerrada que tuvemos que aguantar ante un capricho e un chantaje que querían 2 millóns, unha empresa que era Sideco Supera, tuvemos os bemoles de acceder, de non acceder e máis, levar 215.000 euros que nos tuvo que indemnizar. Vale, situación lamentable, cando presentaba unhas cuentas falsas de 180.000 euros de pérdida, cando o ratio de pérdidas de piscinas estándares como de Boiro e de Rianxo, o máximo pode ser de 80.000 euros. Por eso se fijou esa subvención. Non só se fijou en Boiro, se fijou en Rianxo, en outros concellos, que estaban analistas da Xunta, e se fija así. Bueno, hai outros funcionarios que así non entenden, pero bueno, hai quen sabe sumar e hai quen sabe facer problemas de aritmética de terceiro de GB. Eu hasta de terceiro de GB ainda sei facer problemas de aritmética. Isto vai para que se escoite. Entonces, esta é a situación para os políticos. Entonces, nós elegimos ese informe. Por qué? Temos que saber fielmente a licitación. A licitación pode ser con inversión ou sin inversión, pero con mantemento como é a actual. O mercado, pensábamos que se iban a presentar 8 ou 10 empresas. Resulta que só se presentaron 2 e tuvemos suerte. E tuvemos suerte porque só se presentaba unha. Tuvemos moitísima suerte. Se non teríamos que remunicipalizala, pero con 600 días a maiores, a que días nos íbamos ca piscina cerrada? A parte que habría que facer un estudio, vale, 2 anos. Vale. Entonces, nos optamos por sacar a licitación. En este momento está prorrogada porque nos exigimos ese informe. Hoxe en día, as piscinas son non son rendibles, a presentación a curso vai ser moi limitada. A opción de abrir a piscina con inversión, que son plazos moi grandes, o cual é un riesgo que pode ser 15-20 anos para que o payback, o retorno, ou a tasa de rendimiento interno desa empresa que salga rendible, vai ser moi complicado. Porque é un mercado á baixa, onde evidentemente o que valen son as actividades. Eso é así, non? Entonces, ou ben licitalo, pero con mantemento. Non como está pasando con esta empresa que ten sempre, ou como pasou que a Santiago está pasando con todas. Pero Rianxo, PNG, está co mesmo sistema. 80.000 externo, foi Aquafit, se presentou, aquí se presentaron 2. Aquafit son management. Viñeron 6 ou 7, pero só se presentaron 2. Aquafit que agora é de Serviocio. E Serviocio se foi ao tacho. Serviocio cambia totalmente de mercado. Se iban actualmente ao mercado a Granada, onde iba a facer unha inversión de 4 millóns nun tempo de crise para un pelotazo tremendo. Esta é a situación da piscina. Ahora, a municipalizamos. Ten os seus pros e os seus contras. Todo depende como todo, como se faga. Estou a favor da municipalización, pero, ojo, eso ao final vai a plantear unha serie de problemas a distintos niveles. Non os vou a decir que non me quero
extender. A prórroga que se decides vos se debe a este estudio. Creo que é mellor que se prorrogue e se repare, que non pasa nada, señor alcalde, se pode reparar, en beneficio de que a decisión que se tome este avalada e sexa o mellor. Ou entendamos que sexa o mellor. Pode salir mal, de acordo? Porque ao final hai que tomar unha decisión. Cando sale correcta, usted nin eu vamos a ser os pais da criatura, van a ser outros. Se sale mal, vamos a ser. Pero eso sí que hai que ter en cuenta. Nós, evidentemente, fixemos todo o posible e van, con estes dous proxectos, con o vosso permiso, traballamos 466.000 euros aí. Opcións de facer unha piscina nova son difíciles, pero había que facelo por os veciños. O BNG, o que non pode entrar nunha bipolaridade. Se falábamos de coherencia, ten que haber unha coherencia en Rianxo e en Boiro. Ten os sistemas de xestión, os sistemas... Sí, está funcionando moi ben e é máis rentable que a de Boiro. Eso sí, pero estamos falando do sistema de xestión. Eu gustaría haber inaugurado moitas obras, pero eu quero dicir que, señor alcalde, que nós intentamos ser coherentes e apoiar ao goberno no que sexa. Me refiero á Diputación. Nos atrasaron un montón de varias cousas, tanto os cursos estes que traballamos eu máis usted, que ao final derivou en nada do que habíamos traballado eu máis usted. Non, era en la Federación eu de alcalde, non como partido político. O atrasa, é que non se pode retrasar un proxecto de tellados de todo 2018 a casi hasta o 2020 e pedirnos un estudio geotécnico para poñer un tellado, cando o edificio xa está feito e xa hai estudio geotécnico. Eso é o surrealismo político, non? Eu quero que entenda esta pequena crítica, pero evidentemente nós traballamos arriba, non fixamos todo ben. E cartos hai. Eu propondría, con todo o cariño do mundo, retirar o punto 2. Eu creo que as inversións as hai que facer, sí ou sí, o sea, inevitablemente, independentemente. Por qué? Non queda outra. E outra é que o demandan os veciños. Entonces, eu creo que sería, non sería razonable, non? Entonces, eu sí avalaría a posibilidad dunha xestión municipal, votaría a favor como premisa para ver se funciona, pero que non podemos... O Concello non pode facerse... Está a desumectadora que depende do sistema que utilices, que sea con mantenimiento ou sin mantenimiento, podes acercar aos 100.000 euros, vale? Ou ben, pode ser 60.000 ou 70.000. Tamén podes meter unha humectadora que che vale 40.000 e cada 2 por 3 estés con ela no taller. Hai que cubrir toda a parte de atrás. Hai moitísimas cousas que facer. Nos valorábamos en torno a 500.000 euros máis, así, abuela pluma, sin facer o estudio ainda, nunha visita un técnico desto. Entón, estamos falando de palabras maiores. Creo que aquí estamos todos para pedir cousas con sentido. Eu, por lo menos, eu no plan que vou estar nesta legislatura, porque para ejemplos malos xa abundan por aí fora as estratosferas políticas de todo isto que estamos vendo, non? Creo que os veciños están desexando, eu lle digo ao BNG, que tomemos posturas e decisións acordadas. Eu creo que se retiramos o punto 2, que non pasa nada, Eu creo que é un error, que non está ben medido, que é humano, non? Nos avalaríamos esta proposta. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. No, porque usted digo porque, señor Díaz, xa non está de alcalde, está na oposición igual que nós, que nos veña a atacar a nós, acórdase do nómbrame Rianxo, non me nombra Noia, por exemplo, que sí que ten unha piscina de xestión municipal. É un bo exemplo. Bueno, pois en Rianxo a diferencia, se en Boiro a xestión por parte da empresa privada funcionase como é debido, ao mellor o Bloque non presentaba esta moción. Pero como os usuarios están queixando continuamente desa xestión, é polo que propoñemos a súa municipalización. En Rianxo iso non pasa. En Rianxo, aínda que está xestionado por unha empresa privada, os usuarios constame que están contentos. Pero... O das inversións. Se aí, estamos dicindo que votamos a favor.
Bueno, pero eu teño que contestar a que usted me contestou. Usted contestoume pola municipalización, non polo das inversións. Agora vou ao segundo punto. Non se poña nervioso, vou agora ao segundo punto. O segundo punto, se hai compromiso da corporación de se o retiramos a aprobar o primeiro, non temos problema ningún. Muy bien. Sí. Vamos a dar ahí a Carlos. Gracias, señor presidente. Bueno, quisiera explicar o sentido do voto de Ciudadanos. Primeiramente, quisiera facer un comentario á argumentación do señor Ruiz en relación con que a taxa de reposición, ou mesmo a Lei de Estabilidade Presupuestaria, que é do 2012, é bastante anterior ao momento en que o PSOE incluye no seu programa electoral a municipalización da piscina. Por lo tanto, non me parece correcto o argumento. Conocíano con antelación. Logo, se non se pode agora, non se podía no mes de maio, ni no de abril, ni sequera hai 2 anos. Dito isto, e indo centrándonos no tema da moción, por unha parte, eu tamén quero falar desos 2 apartados. Bueno, pouco máis que decir ao respecto do que xa é unha lacra histórica en Boiro en relación coa xestión do complexo deportivo da Cachada. Bueno, o que é unha anomalía, xa o foi, estou absolutamente de acordo con Raquel, é que ese contrato estea prorrogado. E o que resulta absolutamente extraño é que a estas alturas o Concello, incluso o goberno saínte, o goberno anterior, pois non tiña información máis fiable acerca de si a explotación pública do complexo é ou non rentable ou é ou non sostible, porque a rentabilidade tampouco ten que ser o criterio que rixa en unha xestión pública. Entón, por unha parte, o que pedimos é que, sen perxuízo de que o PSOE cumpla ou non co seu compromiso electoral, é algo do que terá que responder o propio partido, o que pedimos é que se analice cal é a mellor das opcións, cal é a máis interesante desde o punto de vista da calidade e do funcionamento do complexo, se xa a pública ou a privada. E, por outra parte, para finalizar, en relación coa cometida das obras que están presupostadas, orzamentadas e programadas, bueno, nós non vamos a apoiar a paralización porque entendemos que é un diñeiro que está aí xa dotado e, ademais, como se dixo antes, implica a mellora dunha instalación que é fundamental para a calidade de vida e a saúde dos boirenses. Gracias. Moitas gracias. Toman ustedes en consideración de retirar o punto 2, non? Sí. Entonces, se vos parece ben, retiramos da moción o punto 2 e votamos retirando o punto 2, vale? Vale, votamos entonces a enmienda da retirada. Votos a favor? Sí. Muy bien, queda aprobada. Entonces votamos a... Por eso, ahora votamos ahora a votación da... ¿Sí? Sí, se aprueba. Vale, perfecto. Moi ben, pois perfecto, estupendo. Pasamos ao punto número 4, moción do Grupo Municipal do BNG do 27 de nove de 2019 relativa ao estacionamento de vehículos na rúa Peonil. Empezamos o primer turno de intervencións. Señor Velo. Vale, ten a palabra o señor Velo. Eu diría que a ponente primeiro me lera a moción porque non a tiña aquí. Si lle parece... sí. Mentras se lee o señor Velo, vale. Señor Velo, podes apagar o micro? Sí. Ben, pensamos que o... Bueno, de verdade presentamos esta moción porque os vehículos, bueno,
propietarios dos vehículos están facendo un uso deficiente da rúa, ou non apropiado, mellor dito, da rúa peonil. Hai concretamente este tramo ao que se refiere a moción, que vai desde Dereitos Humanos a Fernández Mato, que hai continuamente ali coches aparcados, coches obstaculizando, e iso non é o acometido dunha rúa peonil. Entón, o que solicitamos na moción é instar ao Goberno Municipal a que proceda a adopción de medidas precisas que contribúan a corrixir o mal uso que das rúas e espacios peonís do noso Concello se está a levar a cabo por algúns usuarios e usuarias de vehículos. E no segundo punto, recollemos que polo Goberno Municipal se coloquen sinais de identificación de existencia dunha rúa peonil tanto na colindancia desta coa Rúa de Dereitos Humanos como a Rúa Fernández Mato, con mención expresa a prohibición de estacionamento ou parada na mesma, porque apreciamos que a diario os coches están ali atrancados e as rúas peoniles son espacios de humanización e a prioridade son as persoas, o peatón e non os vehículos precisamente. Por este mesmo motivo polo que presentamos esta moción. Moitas gracias, señor Velo. Quere intervir agora? Estou de acordo en apoiar esta moción que ven da esquerda, outros da esquerda. Muy bien. Señor Ruiz. Sí? Sí, nós desde o Goberno estamos totalmente de acordo co que indica a moción e vamos a votar a favor. Xa desde as primeiras semanas que tomamos o cargo dende a Policía se nos informou a necesidade de normalizar a situación na Rúa Peonil, porque había diferencia de horarios de uso, diferencia de señalización. Entonces, o informe que se nos facilitou naquel momento, que databa do ano 2017, versaba sobre eso. Nos indicamos que fixera unha actualización de dito informe, donde volveu a recalcar unha vez máis que efectivamente había unha disconformidade en cuanto á señalización dos distintos tramos da Rúa Peonil e dos usos que se lle daban aos distintos tramos. E entón, puxemos a traballar para intentar normalizar eso. Nas próximas semanas, ahora mesmo se están levando a cabo outros traballos en canto á sinalización viaria. Nas próximas semanas se vai a acometer a nova sinalización da Rúa Peonil, con novos usos e con novas normas. A continuación, logo da sinalización, se vai a proceder a unha explicación aos usuarios de cales son eses novos usos e eses novos horarios que se van a levar a cabo e logo, nunha terceira fase, controlar e vixiar que esa nova norma este a cumplir por parte dos veciños. Totalmente de acordo, estamos traballando en eso e nas próximas semanas se verá o feito de que se vai a proceder ca normalización desta rúa. Moitas gracias. Nada, nos decir o voto favorable ou votar favorablemente a este ruego, en aras de que se controle, se beneficien os veciños dunha mellor señalización e control na rúa peonil. Nada máis que decir. Moitas gracias. Vamos a votar a favor. Segundo turno de palabra, señor Gás. Unha explicación de voto, por suposto, cos argumentos que hai encima da mesa estamos a favor e vamos a votar a favor. O que pasa que no debate e tendo en conta a redacción que existe aquí de indicar nas sinais determinadas cuestións, quero lembrar que existen moitas sinais no ámbito municipal que non teñen unha linguaxe correcta do uso do galego e que agardamos a que se subsanen en aqueles casos onde a día de hoxe ainda non se está utilizando o galego correctamente e que evidentemente este nova sinalización que non se volva a cometer ese erro. Nada máis e votamos a favor desta proposta, por suposto. Moitas gracias. Vos parece que facemos a votación? Votos a favor? Sí, no hai medio. Moitas gracias. Bueno, damos conta da actividade de control ao Goberno. Si hai algo que reseñar. Sí.
No, estamos en actividade de resolucións da alcaldía, se hai tal. Sí, dígame. Sí, pode. Sí, bueno, é para que se me conteste por escrito en relación a un expediente de reposición da legalidade o 1/2019 que se editou unha resolución en setiembre na que se me, como é unha cuestión que afecta a particulares, que se me remita por escrito que actuacións realizou o Goberno municipal en aras de executar esa resolución adoptada en ese expediente de reposición da legalidade, que é un dos decretos que figura na lista que ven a pleno. Contestádeme por escrito, porque é unha cuestión que afecta a particulares, pero agradezo que o fagan o máis axiña posible. Moitas gracias. Algo máis? Vale. Pasamos entonces a rogos e preguntas. Señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Bueno, quisiera pedir unha aclaración en relación con unha información que se publicou nas redes sociais nos últimos días en relación coa intención do Goberno de proceder á tala de unhas especies forestais no Parque da Cachada porque baixo o pretexto de que dificultan os desagües ou actúen os desagües do edificio do complexo deportivo da Cachada. Bueno, ao respecto, eu quero decir que deben de ser milleiros os edificios de carácter público e privado que se encontran e que cada vez é máis a tendencia se edifican en un entorno forestal e, ademais, incluso supoñen un valor engadido á hora de pagalos e non por eso precisamente implican a tala de ninguna especie. O que hai, que eu creo que aludindo e apelando ás diferencias fundamentais que hai entre as plantas e as persoas, os árbores só teñen a capacidade de darnos calidade de vida e saúde, de mellorar o medio ambiente e de darnos un pouco de sombra. As persoas somos quen de pensar. Eu o que pido é que se busque unha alternativa, unha fórmula que permita evitar a tala de ningunha especie arbórea no Parque da Cachada, ni ningún sitio a poder ser, máis cando falamos de especies de anos de antigüedade. Gracias. Aí se fixo nos seus anos unha bióloga, unha experta que traballou aquí no Departamento de Ambiente, un estudio sobre a variedade e a importancia que tiñan os árboles na Cachada. Hai máis árboles e máis variedades da que nós pensamos. O que se propoñía é que eso se conservara como un museo da flora, dos árboles. Entón, eu quero que se tome eso en conta, porque a veces non entendemos de árboles, pero eu creo que é importante telo en consideración. E se pode haber algunha alternativa. Aquí o que facemos os gallegos, moitas veces, algúns gallegos, é cortar polo san, non? Cortar polo san non se pode. O mellor hai unha alternativa. Pode ser máis costoso, non? Pero, vale. Ahora me conteste. Sí. Bueno, en cuanto á cuestión que se me traslada, trasládasenos que nos árbores que están ao rededor do complexo deportivo, máis concretamente uns eucaliptos que están xusto no borde do complexo deportivo, os árbores cada vez son de máis porte, son máis grandes, o lugar onde están implantados cada vez perde máis terreo e iso implica un problema de seguridade para o propio complexo deportivo. Eso en referencia aos eucaliptos que están a día de hoxe xa tumbados, e diría eu, moi tumbados, encima do complexo deportivo. E iso oblíganos a tomar a decisión de eliminar ese perigo que está sobre o complexo deportivo. Falo duns eucaliptos que están directamente provocando ese perigo encima do complexo deportivo. Están sobre un terraplén, ese terraplén
por culpa das aguas, cada vez está perdendo máis terra, as raíces están cada vez máis ao aire, e unha tormenta pode acabar con esos árbores encima do propio complexo e a saber o que pode producir se se encontra xente dentro. Entón, para eliminar ese problema, temos que sacar de aí ese árbol. Eso no referente ao eucalipto que está tumbado encima. Tamén se nos traslada que hai un carballo xusto ao lado, que é de un porte especial, moi bonito, espectacular, pero que ten algunha das súas ramas encima do complexo deportivo tamén. Medrou hacia aí. E está o fruto que cae do propio árbol está caendo encima do tellado do complexo deportivo, obstruindo caños e sumando un peso á estructura propia do tellado do complexo deportivo que, como ben decía antes o señor Velo, axuda a que ese tellado cada vez presente máis curvatura, moitas veces provocado polo propio peso que lle produce todo o ramaxe que lle cae encima, co cual se acumula máis agua, co cual entra máis agua dentro do complexo. Entón, nós o que propoñemos nun principio é eliminar dese carballo, que nos parece, repito, espectacular e que está... No, eliminar de ese carballo aquelas ramas que están incidindo directamente sobre o teitume do complexo deportivo, o menos posible, pero o eucalipto sí que temos que sacarlo de aí. Temos que sacarlo de aí porque manifestanos que é un perigo e sería osado pola nosa parte non facer caso a esas indicacións. E quero sinalar, ademais, que no Parque da Cachada hai unha cantidade de pinos moi vellos, moi altos, con ramas moi secas e que algunha desas ramas está xa caendo. E a última da que temos coñecemento que veo abaixo era de gran porte e non hai moito tempo que en Madrid tuvemos unha desgracia por unha rama que caeu dun propio árbol. Entón, sí que vamos a estudiar intentar eliminar esa perigosidade que supoñen eses pinos tan grandes e con ramas tan secas, intentar, xa digo, estudiar a eliminación desa perigosidade, pero sin deixar ao descoberto, claro, está o Parque da Cachada. Falámoslo ainda outro día. No caso de que teñamos que eliminar algún dos pinos, o eucalipto, do que estamos a falar, que está incidindo directamente sobre o complexo deportivo, bueno, pues plantaránse outras especies autóctonas que den significado ao parque e que sean para uso e disfrute dos veciños. Pero hai cuestións que temos que abordar e que non deberíamos de deixar tal como están. Está contestado, non? Alguna pregunta máis? Todos? Sí, dígame. Eu teño tres. Todas de carrerilla ou por partes? A ver, a primeira é en relación ao acordo plenario da anterior legislatura, onde se acordaba de dotar de desfibriladores nas instalacións municipais. Gustaríame que se indicara cal é a planificación do goberno municipal actualmente para a dotación deste tipo de equipamento nas instalacións do Concello. Que actuacións se acometeron no que levan de mandato e cal é a planificación que van a desenvolver, porque creemos que é algo importante para a saúde dos usuarios das instalacións. A segunda pregunta é relativa a outra cuestión que trouxemos xa no ano 2016 en relación ao expediente de Boiromar, o expediente de Boiromar no Chazo. Si se fixo algún tipo de actuación por parte deste goberno municipal neste sentido, que sei que coñecen perfectamente porque veo a pleno en varias ocasións. E, por último, en último lugar, en relación ás redes sociais do Concello de Boiro, en concreto
a comunicación que se sigue por parte do Goberno municipal a través desas redes sociais e, nese sentido, quero que se explique cales son os criterios que sigue o Gabinete de Propaganda, o Gabinete de Comunicación deste Concello para establecer os criterios en canto a que cuestións se publican nesas redes sociais e cales non. Por exemplo, os pasados plenos, houve un pleno municipal que se subeu a noticia nesa rede municipal, nesa conta de Facebook, como podo ser a de solicitar a subvención para o Parque Infantil Cuberto. Sen embargo, o pleno seguinte, que foi o do préstamo de 1,5 millón de euros, non se subeu a esa rede social, ou mesmo tamén en relación ao Día da Bicicleta, pois houve moitas noticias subidas con persoas responsables políticos desa organización e, sin embargo, por exemplo, do Club Ciclista ou dos técnicos municipais non se exibeu ningún tipo de noticia nese sentido. Por lo tanto, gustaríame saber cales son os criterios a seguir, cales van a ser a partir de agora para que as redes sociales representen a institución no seu conxunto e que non sexa unha rede de propaganda exclusiva do goberno municipal. Unha rede social ten que representar a toda a institución e, evidentemente, en toda a institución non estamos só os políticos, que non esa intención, pero sí que está a sociedade civil, sí que están as asociacións, sí que están os clubs deportivos e todo o movimento social. E, por certo, que vayan abrindo Radio Boiro, que polo menos será máis plural que a comunicación que neste momento está salindo do Concello de Boiro. Moitas gracias. Señora Raquel, quere facerse a pregunta e se xa contestamos a todo? A miña pregunta é, estas últimas semanas estamos tendo un problema serio de verquidos neste Concello, co que iso supón para o noso mar e para os nosos sectores produtivos. Constame que esta semana houve unha xuntanza con diversos colectivos, con patróns maiores, coa Plataforma en Defensa da Ría. Estivo o alcalde de Rianxo, que tanto gusta mencionar neste pleno, Adolfo Muiños, preocupándose por ese tema, e quero saber por que non estuvo o alcalde de Boiro ou alguén da corporación do goberno representando para, repito, unha problemática tan grave, tan urxente como son os temas de verquidos para os nosos sectores productivos. Gracias. Desfibriladores. O Concello de Boiro, según nos consta, é poseedor de 4 desfibriladores no Servicio de Protección Civil. A intención deste goberno, como xa se ten manifestado en máis dunha ocasión, é que un deles quede en posesión do propio Servicio de Protección Civil e outro pase ás dependencias da Policía Municipal. E os dous que quedan, pois, habilitarlle o espacio tanto nas dependencias deportivas de Vista Alegre como de Valiño para a súa instalación. Para iso é necesario dotalos de un armario ou dun caixón para poder habilitar a súa utilización. Esta mesma semana o Departamento de Deportes se puxo en contacto coa empresa que dota ese tipo de armarios para que nos facilitasen presuposto para a súa colocación. Se non se fixo todo agora é por a utilización dos desfibriladores por parte necesaria no verán, para as playas e para a bandeira azul. En cuanto ao tema de Boiromar, non coñezo en detalle todos os expedientes que obran neste Concello. Constame que por parte do goberno anterior se levaron a cabo notificacións para intentar poñerse en contacto cos titulares e que botasen man dese edificio que é de titularidade particular. Revisarei en que situación se encontra o expediente en cuestión e traballaremos en ese sentido. O sea, nos entendemos que é un perigo, xa o manifestamos aquí en máis dunha ocasión nos anos anteriores e vamos a traballar para intentar solucionar ese foco de perigosidade que, como decía antes, é o labor que compete a este goberno. En cuanto ás redes sociais do Concello de Boiro, a súa función é, por un lado, dar publicidade aos actos que se veñen a celebrar dentro do propio Concello
e, por outro, dar a coñecer aos veciños as obras que se están a levar a cabo por parte deste goberno. En canto aos vertidos, indicar que o labor deste Concello é o de inspeccionar, cando así se nos informa da presencia de vertidos nas nosas augas, ir a lei para emitir os informes, que así se fixo por parte da Policía Municipal e polo Departamento de Medio Ambiente, e dar traslado a Augas de Galicia, que é a competente en este sentido, para que faga darlle traslado da situación, dos informes, para que eles tomen as medidas oportunas en ese sentido. Ben é certo que se celebrou, non sei se foi onte ou antonte, unha xuntanza en Rianxo, o martes, a que non pudo asistir o alcalde, porque lle surgeu unha cousa que despois ele explicará ahora dentro dun momento, e tamén falará dos traballos que se veñen a realizar no sentido de minorar eses vertidos. Pois nada, xa como vostede está tan informada co señor alcalde de Rianxo, seguramente lle comentaré que el se puxo en contacto comigo, que estuve na reunión, me trasladou o que se dixo, e eu neste momento como presidente de Arousa Norte pedimos unha entrevista ca conselleira correspondiente aos 4 alcaldes para estar e ver cales son as medidas que se van a tomar ou que pasa con esos vertidos. Entonces, es por un lado. Non poden asistir por eso porque, bueno, tiña outras cousas, como pode ser traer inversión a Boiro, porque nos visitou un diputado e, como comprenderán, non vou rexeitar a visita dun diputado para traer inversión a Boiro. E en todo momento se estaba en contacto e se sabía o que se había falado nesa cana. Vale, gracias. Bueno, damos finalizado este pleno.